Imos coa información deportiva. Xornada redonda na primeira futgal. O Unión mantense na loita polos primeiros postos e os triunfos de Abanqueiro e Valiño afástanos do descenso. No grupo 2 a Esteirana perdeu co Calo e volve a ser o pechacancelas. A 21ª xornada da primeira futgal deixou bons resultados para case a totalidade dos equipos da comarca. Unión, Abanqueiro e Valiño fixéronse con vitorias traballadas para seguir avanzando cara aos seus objetivos no grupo 5. A nota negativa foi para a Esteirana, que perdeu co Calo e regresou ao farolillo vermello no grupo 2. O Unión non levanta o pé do acelerador e vén de conseguir un triunfo moi sufrido no campo do Marcón. A igualdade foi a tónica principal da primeira metade, onde o conxunto local conseguiu frear o mellor ataque da competición, frustrando as súas ocasións cunha gran defensa. Pero na segunda metade, Pablo Reboiras non deixou pasar a súa ocasión e mandou o esférico ao fondo da portería do Marcón no minuto 54. Solitario tanto dos dasados que imperou, xa que non puideron bater novamente a portería pontevedresa e a defensa da Unión frustrou os intentos locais por igualar o marcador. Triunfo loitado dos rianxeiros, que suman xa 5 vitorias consecutivas para ser o terceiro clasificado do grupo 5. O Abanqueiro celebrou tamén o seu +3 ante un rival directo pola permanencia, o Atlético Cuntis, e foi unha vitoria sufrida con remontada incluída. O conxunto local púxose por diante no minuto 18 e os boirenses reaccionaron rapidamente co empate que subiu o marcador no 26, tanto que levou a firma de Miguel Lomba. A igualdade reinou durante gran parte do encontro, pero ao fío do final, no 87, Brais Outeiral aproveitou un achegamento perigoso dos da Charca para darlle a volta ao marcador. E no engadido repetiu para facer o definitivo 1-3, gran triunfo do Abanqueiro que se coloca 13º con 10 puntos de marxe co descenso. E o Valiño superou nun encontro moi rifado o Amanecer, rival directo e equipo que marca o descenso no grupo 5. Os de Cabo de Cruz non o tiveron doado e os 18 minutos ían xa por detrás do marcador, diferenza que ampliou o Amanecer co 0-2 que subiu o marcador no 38. Os locais comezaron a curtar distancias tras o paso por vestiarios. Primeiro foi Juan Tomé o que achegou os crucenses con 1-2 marcado no 52 e apenas 4 minutos despois Alejandro Piñeiro puxo as táboas. El mesmo foi o encargado de darlle a volta ao encontro co 3-2 que lucía no marcador coa subío final. Tras a variada vitoria do Valiño, que é 15º e ten 5 puntos de distancia co descenso directo. Mentres, no grupo 2, a Esteirana volve a ser o pechacancelas despois de caer no seu duelo co Calo. Os muradáns afrontaban o encontro sabedores da potencia e da calidade do seu rival, e na primeira metade puideron conter o seu ataque. Aínda que no 26 os visitantes adiantáronse, os de Esteiro amosaron unha gran defensa para desbaratar as ocasións do Calo. Pero na segunda metade, os segundos clasificados do grupo atoparon os ocos no muro local para marcar no 62, no 72 e no 87 para ferir de morte a Esteirana, que non puido bater a portería rival. 0-4 final, dura derrota dos muradáns que pechan esta 21ª xornada novamente no último lugar da táboa.